ponentes por compartir este tempo con nós. Sí. A Radio Muller de Esther con este acto público, pretende fomentar un debate realista sobre a prostitución e as posicións legalizadoras ou abolicionistas. Postura esta última na que nos atopamos por acordo do noso Consello Político Nacional. Este é, sen dúbida, un debate necesario polos tempos que vivimos. Non só pola situación social e económica na que nos atopamos, senón tamén pola cercanía das eleccións municipais. Cómpre falar da prostitución porque esta crise, como multipolar que é, ten dúas consecuencias máis invisibles para a sociedade en xeral. Por unha parte, o aumento do número das mulleres prostituídas, especialmente as mulleres migrantes. E por outro, o aumento da violencia e coacción por parte das mafias. Poñendo un exemplo, a semana pasada, na prensa local informaba de que o aeroporto de Vigo é actualmente o centro neurálxico de entrada de mulleres explotadas por mafias no noroeste español. Pero tamén faise necesario falar da explotación sexual das mulleres nun tempo no que as vindeiras eleccións municipais amosan unha realidade presente en moitos municipios do Estado: a intensa relación entre urbanismo, blanqueo de capitais e trata de mulleres. É iso vergoñento que en Galicia ten exemplos evidentes como a operación policial Carioca en Lugo, que evidencia esa rede criminal de especulación urbanística, corrupción política e mafias dos clubes de alterne da cidade que contan co beneplácito da clase política gobernante. Igualmente, a Federación Española de Municipios e Provincias, a FEMP, pretende colocar no debate político das municipais unha proposta de regulamento da prostitución que, lonxe de criminalizar os clientes dos proxenetas, criminaliza as mulleres explotadas, recluíndoas nos clubes onde están moito máis controladas e escravizadas, e favorecendo indirectamente as mafias dos pisos e dos clubes de alterne. Proposta que dende Esquerda Unida analizamos como populista e perigosa. Para Esquerda Unida, a prostitución é unha forma extrema de violencia de xénero, unha consecuencia da desigualdade entre homes e mulleres que existe de maneira estrutural na sociedade. E creemos que unha solución nesa materia ten que implicar, entre outras medidas, a erradicación das causas económicas e sociais que a configuran. Debemos opoñernos a que se institucionalice esta forma de escravitude e violencia contra as mulleres. É hora xa de desenmascarar as voces que falan de modernidade, de dereitos e prebentas, cando en realidade o que están defendendo son intereses económicos moi concretos e a explotación humana que aprovéitase da pobreza e da marxinación. Defendemos que se protexan a todas as vítimas da prostitución, que se incida en programas integrais de actuación e que a educación tome o camiño cara a unha sociedade libre e sen violencia. Esquerda Unida defenderá sempre a liberdade, a dignidade, a igualdade e a seguridade de todos os seres humanos. E, por suposto, das mulleres que son prostituídas. Por iso negámonos á profesionalización da prostitución. Legalizar a prostitución é lexitimar a escravitude do século XXI, é lexitimar a violencia contra a muller. Agardamos que este pequeno pero importante acto contribuya a concienciar sobre esta problemática e para falar deste tema temos hoxe con nós a Carmen Lago, que é a presidenta da Asociación Farasa pola Abolición da Prostitución, a Nieves Turienzo, que é a presidenta de Médicos del Mundo en Galicia, e temos con nós tamén a nosa compañeira Eva Solla, que é membro da Executiva Comarcal de Vigo de Esquerda Unida e do número 2 na candidaturas no, a nosa candidaturas municipais no Concello de Vigo. Bueno, boas tardes. Quero dar gracias a todos e a todas tamén, igual que Nair, por acudides hoxe aquí, xa que a sensibilización sobre o problema da prostitución é enormemente importante para conseguir a súa erradicación. Quixera iniciar comentando unha frase que estamos fartos e fartas de oír, que é aquela que nos di que a prostitución é o oficio máis vello do mundo e que por iso sempre existirá. Eu quixera lembrar que a prostitución non é un oficio, senón unha maneira de esclavitude e de explotación. A Oficina das Nacións Unidas contra a Droga e o Delito sinalou en 2008 que varios millóns de persoas no mundo son vítimas da trata. Delas, un 79% con fines sexuais, sendo a fonte de ingresos que máis crece para o crime organizado. Estes dous datos deberían alertarnos sobre os enormes prexuizos que supón a legalización da prostitución. A legalización, pois, é un regalo para os proxenetas e traficantes de persoas, xa que iguala a calquer outro empresario e despenaliza, pois, a explotación das persoas prostituídas. Por tanto, podemos dicir que promove o tráfico sexual. Isto acontece, por exemplo, en Holanda, onde foi legalizada no ano 2000 e dito país conseguiu unha sentencia da Corte Europea que recoñecía que a prostitución era unha actividade económica. Esta sentencia permitía que as mulleres da Unión Europea e antigos países da URSS poidesen obter un permiso de traballo como traballadoras sexuais, si probaban previamente que se dedicaban a outro emprego. Loxicamente, as mafias aproveitan esta lei para introducir en mulleres na industria do sexo en Holanda. Mulleres que en realidade están sendo traficadas. Os estudios das ONGs indican que dende o ano 2000 non só non disminuíu, senón que aumentou o tráfico de persoas en Holanda. Similar é a situación en Alemaña, onde se legalizou en 2002 como traballo lexítimo, ou no estado de Vitoria en Australia dende os anos 80. En todos estes lugares é moita maior a presencia de estranxeiras prostituídas, polo que resultaría complicado que houbesen entrado elas solas nestes países sin ningún tipo de axuda. Por isto, tamén podemos entender que ao legalizar a prostitución, a mal chamada industria do sexo expandirase en vez de mermar, xa que conta con máis facilidades legais. Non necesitamos irmos moi lonxe para comprobalo, xa que en España, a pesar de non estar legalizada, existen leis que dan vía libre á construción de prostíbulos sen ningún impedimento legal. É o caso da lei catalana do ano 2002, que regula a instalación de clubes de alterne, que permite que concellos como o de La Jonquera tivera que aceptar a construción dun macropostíbulo de 100 habitacións baixo obligación do Tribunal Superior de Xustiza de Cataluña. Por outro lado, facer legal a prostitución fai que, contrariamente, aumente aquela que é ilegal e a que se realiza na rúa. Isto debido a que moitas mulleres prefiren estar na rúa para evitar ser controladas e explotadas como ocorrería en algúns clubes. Ademais, as prostitutas deben rexistrarse como tal para seren legais, perdendo entón o seu anonimato. Non esquezamos que son persoas que teñen familias e coñecidos e que probablemente non desexen que a xente sepa da súa situación por mor da estigmatización social ou dos problemas que teñan no seu lugar de orixe, polo que optan por continuar na ilegalidade e prostituírse nas rúas. Ademais, a efectos prácticos da súa vida non habría moitos cambios respecto á estigmatización, xa que, por poñer un exemplo, hai poucos bancos neses países que queiran conceder un crédito a unha prostituta. Ademais, está demostrado que ao legalizar a prostitución aumenta tamén a prostitución infantil, como amosou o informe da Asociación Child Right de Ámsterdam, que indicou que a cifra de nenos e nenas prostituídos aumentou de 4.000 no ano 96 a 15.000 en 2001 en Holanda. Imaginemos, pois, o que podería ocurrir en España, cando, según a Oficina Europea para a Seguridade e Cooperación, actualmente 20.000 nenos e nenas son vítimas da trata e explotación sexual, hoxe en día en España. E tamén, igual que os nenos, a despenalización da prostitución tampouco protexe ás mulleres. Isto é bastante lóxico, xa que permite aos usuarios destes servicios que acudan con total legalidade aos mesmos, e os establecementos que comercian con mulleres non as protexerán a estas, senón aos seus clientes. Este feito foi demostrado mediante varios estudios da Coalición Internacional contra o Tráfico de Mulleres, no que o 80% das mulleres entrevistadas sufrían violencia por parte dos proxenetas. Ademais, legalizar a prostitución se traduce nun aumento do seu uso, xa que a sociedade o atopa como algo normal e aceptable, porque se trata dun feito legal e por iso non sería tan cuestionable dende o punto de vista ético. Quere dicir que non estaría tan mal visto contratar os servicios de prostitutas, e tampouco estarían mal vistos os proxenetas donos de locais, que se convertirían en honrados empresarios da industria sexual. Temos o exemplo en España, como xa comentábamos, non está legalizada, pero existen desde o ano 2000 a Asociación Nacional de Empresarios de Locales de Alterne, ANELA, respaldada polo Ministerio de Traballo español, que declara na súa páxina web, e cito textualmente: "Es un hito importante en lo que va a ser un largo camino en la defensa de justos intereses empresariales. Día a día, ANELA y ese valiente grupo de ciudadanos que hemos sido los pioneros y protagonistas de esta realidad, Hemos estado elaborando para todo el sector y hemos conseguido estar presentes en todo tipo de medios de comunicación, en reuniones con altos cargos de la Administración, en la primera línea de la defensa de los derechos de los afiliados. Ben, eu pregúntome que pasa cos dereitos das mulleres, logo. Véndenos, polo tanto, que acudir aos servicios dunha prostituta é algo normal e, polo tanto, as mulleres somos meros produtos sexuais que o chamado empresario e os clientes poden mercar e vender sin importar que estemos falando de trata ou de compraventa de persoas. Esta asociación jáctase ademais de declaracións como as de Esperanza Aguirre ou da actual defensora do pueblo, María Luisa Cava, a favor da legalización da prostitución en España. Este último caso é se cadra máis sangrante, xa que a señora Cava é a responsable do Mecanismo Nacional de Prevención da Tortura e outros tratos e penas crueles, inhumanos ou degradantes, instituído en virtude da ratificación por España do protocolo facultativo á Convención das Nacións Unidas contra a Tortura. Cabría preguntarse entón si para estas señoras a prostitución non é polo tanto un trato degradante e que lles parecería se algunha familiar ou elas mesmas tiveran que prostituirse ante unha situación de necesidade extrema. Neste mesmo senso, a legalización tampouco promove unha mellora da saúde das mulleres, porque nos lugares onde é legal a prostitución están obligadas a realizarse controles de saúde, pero non así os clientes. Isto, ademais de ser bastante discriminatorio, é absurdo dende un punto de vista médico ou epidemiolóxico, xa que ao non existir control sobre as enfermidades que podan portar os prostituidores, non existe control sobre a súa propagación. Tamén queda botada por terra a teoría que di que se obligaría a usar preservativos, xa que a maior parte dos clientes prefiren non utilizalos. Polo tanto, pagarían cartos ás prostitutas para manter relacións sen condón, algo que dificilmente se poderían negar, xa que a amplia oferta nun país onde a prostitución sexa legal os levaría a outra prostituta ou a outro clube. Esto si temos sorte, no mellor dos casos, de que a muller non sexa violada ou agredida previamente por negarse a manter relacións. Estes feitos se demostraron mediante estudios en Holanda e en outros países nos que xa está legalizada a prostitución. Tampouco aumenta coa despenalización a capacidade de elección das mulleres. Sería absurdo creer que unha muller poida escoller isto porque que decidiu ser prostituta ou un home prostituto. Non o escolleron porque fuera a ilusión da súa vida, nin o escolleron porque se sintan realizados, todo o contrario, o fan porque é a única saída que teñen. As persoas que defenden a legalización din que así as mulleres que se prostitúan serán solo as que queiran. Unha persoa obrigada a prostituirse e ameazada violentamente dificilmente confesará que está obligada. Igualmente que unha persoa que o fai como último recurso dificilmente poderá escoller. Lexitimar este falso poder de escoller é aceptar a prostitución como unha opción para as pobres, as mulleres sin recursos. É aceptar que un putero, polo mero feito de ter cartos, pode mercar o corpo dunha muller pobre. E non deberíamos esquecer que ningún e ningunha de nós estamos a salvo dunha situación de precariedade extrema. Finalmente, a maior parte das prostitutas tampouco queren a legalización, como demostra un estudio da Coalición contra o Tráfico de Mulleres, no que as mulleres refiren que aumentaría os danos que sufren por parte dos proxenetas. Polo tanto, podemos concluir que a despenalización e legalización da prostitución solo vai empeorar as condicións das persoas prostituídas e traficadas e non plantexa opcións para que ditas persoas poidan abandonala e integrarse na sociedade. Por outro lado, unha expansión da industria do sexo faría ao goberno máis dependente da mesma, entrando nun círculo vicioso do que despois sería moito máis difícil saír. Dende Esquerda Unida, como comentou a compañeira Nair, enténdase a prostitución como unha maneira extrema de violencia de xénero. A súa solución debe incluír a solución das causas económicas e sociais que a propician. Entendemos que o fenómeno da prostitución non pode estudiarse nin enfocarse en base a obxectivos que pretendan basicamente a tranquilidade social ou a seguridade cidadana ou veciñal, que non pode considerarse a prostitución como profesión ou actividade legalizable, que calqueira proposta política debe partir da súa consideración de violencia de xénero e contra os dereitos humanos das mulleres. Non debemos perder de vista que a legalización vai en contra do Convenio para a represión da trata de persoas e da explotación da prostitución allea asinado pola Asamblea Xeral da ONU xa no ano 49, que se comprometía no seu primeiro artigo a castigar as persoas que concertaran a prostitución de outras aínda co seu consentimento, ou ben que se dedicaran a explotar a prostitución de outra persoa. Por outro lado, no artigo segundo comprometíase a castigar a calqueira persoa que mantivera unha casa de prostitución ou participase no seu financiamento, así como aluguer dun local a sabiendas do seu fin. Este tratado, pois, por tanto, incúmplese continuamente. E xa que a despenalización da prostitución implica sancións para as prostitutas e non para os proxenetas e os clientes, machacándose cadra máis a persoa que está escravizada e discriminada. Ademais, está demostrado que a trata de blancas está firmemente relacionado con outras actividades delitivas, como son o narcotráfico e o tráfico de armas, e tamén o blanqueo de capitais, afectando de forma directa a economía do país e incluso dos concellos. Por eses motivos, dende Esquerda Unida solicitamos que se cree unha legislación estatal similar á que teñen en Suecia dende o ano 99. Esta legislación penaliza a compra de servicios sexuais e despenaliza as prostitutas por ofreceren os servicios, xa que consideran a prostitución como violencia machista contra as mulleres, nenas e nenos, e é un elemento que imposibilita acadar a igualdade de xénero. O terceiro elemento, e non menos determinante, son ofrecer amplios fondos para servicios sociais que axuden ás mulleres que desexan abandonar a prostitución. Se consigue, pois, con isto que as persoas que están explotadas, ademais de non seren doblemente castigadas, poidan ter unha alternativa para saír dese inferno. Esta lei conseguiu, solo nos seus primeiros 5 anos, acabar con 2/3 da cantidade de prostitutas que realizaban o seu traballo, entre comillas, na rúa, e co 80% dos clientes, así como grande cantidade dos clubs de alterno. Ademais, o 60% das prostitutas que acudiron aos programas das traballadoras sociais o remataron con éxito, podendo abandonar a prostitución. O principio de instalarse a lei, como é lóxico, creou controversia e tardaron un pouco en obter resultados. Pero hoxe en día un 80% da poboación sueca apoia esta lei, dado a súa eficiencia. Ben, tendo estes datos tan claros e avalados por estudios, agora a pelota está no tellado de políticos e lexisladores. Na súa man está protexer os dereitos das prostitutas ou ben condenalas de por vida solo por seren mulleres e pobres. Non debemos esquecer que a prostitución existe porque existe a desigualdade entre clases que nos impón o capitalismo. Moitas gracias. Buenas tardes a todos y a todas. Últimamente las mujeres nos empeñamos mucho en decir a todos y a todas, porque muchas en el todos no se consideran incluidas o no nos consideramos incluidas. Se ha perdido la buena costumbre de decir buenas tardes, señoras y señores. Ahora se dice señores. Quiero dar las gracias a la sección de Mujer de Izquierda Unida por invitarnos a esta charla a Médicos del Mundo, y sobre todo le quiero dar las gracias a las mujeres de Izquierda Unida porque han provocado un cambio muy importante en la forma de pensar del partido. Yo creo que hace 3 años no esperaba oír lo que estoy oyendo hoy. Y no hace más, hace solo 3 años. En el 2008, en una comisión mixta Congreso-Senado, se discutió en este país muchísimo qué hacer con la prostitución en España. Hay distintas corrientes de opinión de qué hacer. Realmente se ha focalizado solo en dos partidas, la legalización o la prohibición. Realmente la legalización solo le conviene a unos y la prohibición solo le conviene a otros. ¿A quiénes? La legalización le conviene, como bien decía Eva, A los empresarios de locales de prostitución. Los convierten en un negocio legal, no tienen que estar preocupados por la policía, pagan impuestos y encima son correctas personas para la sociedad. La prostitución le conviene probablemente mucho más a la policía y a los juzgados, porque es más sencillo perseguir una prohibición que perseguir algo que ahora mismo es alegal. En España la prostitución es alegal, no tiene consideración ni de ilegalidad ni de legalidad. Es decir, estamos en un vacío que hay que cubrir. ¿Hacia dónde se va a cubrir? Pues evidentemente en gran parte va a depender de la sociedad. Y espero que en gran parte dependa del 50% de la sociedad que somos mujeres. Y olvidemos si somos de pensamiento de izquierda o de derecha, si somos personas con fe o sin fe, sino que somos mujeres. Cuando durante muchos años la mujer ha peleado por la libertad sexual en todos sus sentidos, incluido el matrimonio, el no consentir relaciones forzadas, resulta que estamos condenando a muchas mujeres a mantener relaciones forzadas con miles de hombres. En Vigo, si se hiciese una estadística, hay centros en los que una sola mujer tiene más de 20 relaciones en un día. La exploración física de esa mujer es pavorosa, pero es que la exploración mental es todavía peor. Médicos del Mundo lleva trabajando en España en prostitución más de 20 años. Desde 120 años. Desde 1987 hay programas de Médicos del Mundo en todo el territorio nacional. Las personas que trabajan con estas mujeres describen las mismas situaciones de pánico y de estrés mental que las que suceden en sitios en guerra o con catástrofes naturales como un tsunami. Porque son las mismas personas las que se van a terreno y que cuando vuelven de terreno de una situación como una catástrofe y una emergencia, en sus lugares de residencia, como Valencia, Madrid, Galicia, atienden a estas mujeres. Si lo que padecen es lo mismo, es que el estrés al que están sometidas es igual. Yo no puedo pensar que tengo una igual de género en esa situación, porque tampoco quiero que un hombre esté sometido por fuerza física, por violencia o por armas. Es lo mismo. O sea, Médicos del Mundo no defiende la abolición por ser políticamente correcto. No lo es. Es que la abolición es poco correcta, porque no va a favor de una cosa fácil ni de la otra. Y porque además encara la situación de prostitución desde el punto de vista de que la mujer es una víctima. Y es esa victimización la que hay que quitar. Es una víctima de trata. El 90% de las mujeres o de las personas en situación de prostitución, porque hemos de decir que aunque el 87% de las personas en situación de prostitución son mujeres, hay un 3% de hombres y entre un 3 y un 10% de transexuales. El 90% de las personas en esta situación no son españolas. En los últimos 30 años la prostitución ha pasado de ser una prostitución de calle, nacional o transfronteriza, porque en Vigo se daba la situación y en Portugal al revés y en las zonas de Francia igual, de ser ese tipo de perfil de mujer o una persona en el contexto de unas drogas que por necesidades económicas de estar enganchada a una droga necesita dinero fácil. He dicho dinero fácil de conseguir, rápido, no fácil por la situación, porque la situación es muy difícil. Hace como 5 o 6 años Médicos del Mundo hizo una, que sigue rotando por ahí, una exposición fotográfica que se titula Mujeres de Vida Alegre. Yo la presenté en Betanzos, que hay que recordar que no solo en Cataluña hay grandes clubes, aquí también hay macroclubes y cerca de Betanzos hay uno. Que además el señor que es el dueño del club de Betanzos paga el club de fútbol de los niños del pueblo. Yo, mi hijo no jugaría ahí. El resto harían lo que quieran, pero mi hijo en ese club de fútbol no jugaría. Lo llevo a Oviedo si hace falta, todos los domingos. Pero ahí no juega. Esa es la parte de la sociedad. La sociedad es responsable de no arrinconar ni al cliente ni al proxeneta. Y eso no se puede olvidar. Dijo Eva una cosa que yo le decía de otra manera. Cuando a mí me decían que era el oficio más viejo del mundo, yo siempre dije que no. Es el maltrato más viejo del mundo. Es la situación de violencia de género más vieja del mundo, porque no nos olvidemos de que sigue siendo lo mismo, sigue naciendo de un entorno machista que sigue considerando a la mujer un objeto. Y lo único que hace la prostitución es mantener la cosificación de la mujer. Cuando alguien paga, exige. Lo decimos todos. Para eso tenemos derechos como consumidores. Si tenemos derechos como consumidores cuando pagamos, evidentemente el cliente que paga exige. Y exige cómo lo quiere hacer, cuándo lo quiere hacer, en qué circunstancias, y convierte a la mujer en un puro objeto, en una servidumbre. Lo decía Eva también. No lo decimos nosotros, no lo dice Médicos del Mundo, no lo dice Farasa, lo dice la ONU. Es la forma de esclavitud del siglo XXI. Lo decía Eva, es el tercer negocio ilícito del mundo y el único que sigue creciendo. Detrás de las armas y la droga, porque nos escandalizamos con las armas y la droga y no con el tráfico y la trata de mujeres. Si solo fuese tráfico, bueno, vale, introduzco a una mujer en un país de forma ilegal y luego que se dedique a lo que pueda. Es ilegal. Bueno, pero si luego se dedica a lo que ella quiere. Vale, pero es que esto es trata. Esto es coger a una persona y obligarla por diferentes formas a hacer algo que no quiere hacer, que después de hacer vomita. ¿Por qué? Porque maneja mucho dinero. Si es que no es más. Es un negocio, pero es un negocio que se olvida de que lo que se maneja son personas. Por eso es una vulneración de derechos humanos. Por eso Médicos del Mundo considera el mantenimiento de la prostitución una vulneración de derechos humanos, tan importante como no tener derecho a la salud, tan importante como no tener libertad de movimientos. ¿Por qué los clubes tienen rejas? ¿Para no entrar o para no salir? Todas esas reflexiones tenemos que hacerlas. Y es importante que las hagamos cuando los municipios, aprovechando una situación de ilegalidad nacional, de alegalidad nacional, hace cada uno lo que quiere. No se puede permitir a nuestros gobernantes que en cada ciudad haya una cosa distinta. ¿Por qué? Porque me muevo de ciudad. En León habían dicho hace muchos años, lo digo porque mi familia política es de allí, que decían que las mujeres van al continente y los hombres a Benavente. Es que en Benavente había un prostíbulo enorme. Mientras las mujeres compraban en una hora, iban, compraban y volvían. Era igual, era un comercio. No se puede comerciar con personas, y como no se podía comerciar con personas durante los siglos anteriores y hemos abolido la esclavitud con fines de trabajo normal para el campo, para otras cosas, en unas condiciones en las que no debían, tampoco podemos permitir esto. ¿Por qué? ¿Cuál es la razón? A mí solo se me ocurre una, que son mujeres y en muy pocos sitios las mujeres ostentan el poder. Ya es más que una situación de ilegalidad de clase, porque hay clases pudientes en muchos sitios en los que siguen prostituyendo a sus mujeres, porque es una forma de seguir siendo clase pudiente. Si se viese la distribución geográfica de donde vienen las mujeres, ese 90%, que ojo, no es un 90% pobre, ¿eh? En España se calcula que hay unas 450.000 personas en situación de prostitución, o sea, si somos 45 millones, es muchísimo. Y España no solo es un país receptor, sino de paso de tráfico hacia Europa. Seguimos siendo la barrera inferior y sigue siendo un lugar de paso de tráfico. Y ojo, somos un país emisor de hombres de turismo sexual. El tercero del mundo. Yo a veces no quiero estar arriba en las listas, señores, por Dios, y eso también es culpa de las mujeres. Las mujeres tendremos que educar a los varones de nuestra familia en ese sentido. No podemos practicar doble moral si a mí no me afecta. Entonces, ¿por qué defendemos la abolición? Precisamente por eso. Porque la mujer es la víctima a la que hay que proteger, y a la que hay que proteger contra la red de trata, contra la sociedad, volver a educar, reorientar y reintegrar. No es tan fácil. No se puede desde solo una perspectiva. No se puede solo desde las ordenanzas municipales, no se puede solo desde los colectivos que no trabajan con ellas, porque es imposible acercarse, llegar al fondo. Respecto a las ordenanzas municipales, que creo que es importante hablar de ellas, en España hay dos líneas. Algunas, como la sevillana, van en contra del cliente y otras van en contra de las dos. La realidad es que casi ninguna ordenanza persigue proteger a la mujer. Lo que persiguen es que no haya nada que no queremos ver en el centro. Entonces, ¿qué sucede? Mayor invisibilización, mayores riesgos físicos y psíquicos, mayor dificultad de acceso a la salud. ¿Se pueden mantener unas ordenanzas así? Yo creo que no. Y espero que los partidos que tengan representación en los concellos no lo permitan. No me quiero enrollar mucho más porque sé que Carmen tiene un vídeo que va a ser mucho más entretenido que yo. Entonces, si después tenemos un rato y si queréis preguntar algo. Pois nós, desde a Asociación Farasa, que traballamos con estas mulleres día a día, queríamos mostrar este vídeo para que virades un pouco a realidade que se gravou con a cámara oculta un programa de televisión, pero nós eso vémolo día a día que salimos á rúa, estamos ao pé al lado de cada muller. Que pasa? Que sempre se criminaliza as vítimas, que son as propias usuarias, tanto mulleres como homes, o que dicía Irene, que tamén está aumentando bastante a prostitución en home. Pa quen? Pa clientes homes sempre, non? Non é eso de Portugal unha cousa illada, porque iso témolo aquí sen ir máis lonxe en Vigo, non? A parte dos clubes, os pixos, cada vez aumenta máis, e a prostitución de rúa. Estamos vendo día a día que se aplica unha nova lei, pero que sempre quen queda como delincuente, quen é detida como delincuente na hora dunha redada, sempre é a vítima. Levamos como un mes e medio, 2 meses colaborando coa Fiscalía de aquí de Vigo, atopámonos con que a propia delincuente parece máis ben a víctima e os delincuentes son os que se quedan jactándose e pasándose ben no clube. Deteñen as mulleres por estar irregulares en España, cando a quen tiñan que deter eran a eles, non? Hai clubes que os temos por aquí cerca que coñecemos todos e pegamos un taxi, collemos un taxi todos os días, ao mellor co mismo anuncio do Peinador, ou del Musas, ou de Pitizo, ou de cualquiera destos clubes, non, que hai por aquí. Entonces penso que o que dicía Irene, que temos unha doble moral e que temos que empezar a pensar que si queremos tirar pa diante e cerrar os ollos e mirar pa outro lado, ou empezamos a pensar e educar a nosos fillos desde moi abaixo, porque isto cada vez vai en un aumento.